58 minutos, é hora de falar da Operación Intercity, unha operación policial que se desenrolou en dúas fases. Unha primeira fase que tivo lugar o ano pasado en Barcelona cando se detivo o irmado cabecilla desta banda, o Tren de Aragua. Moito ollo porque agora nesta segunda fase houbo 13 arrestos en distintos puntos de España e un deses arrestos foi aquí en Galicia. Víctor Méndez, Narcodiario e Diario de Pontevedra, estamos falando dunha operación máis que importante, non? Efectivamente, ti dices un pouco as primeiras chaves, non? Ao final, isto procede dunha detención hai un ano dunha persoa que chamase Jason Guerrero, que igual parecenos un nome que non nos sona moito, pero este é o irmán do xefe do famoso Tren de Aragua. Estamos falando da organización criminal, según os expertos, máis violenta de toda América Latina, de toda Sudamérica, máis que América Latina. E acabamos de ver que había unha célula moi grande extendida por toda España. Entre eles, supostamente, pois tamén aquí en Porto do Son. Falábamos dunha persoa que lle chamaron o xamán ou o falso xamán, porque parece ser que para el mesmo fai certos rituais, que lle pide axuda tamén Víctor, pero obviamente esta persoa non lle entra a policía de madrugada como vimos as imaxes entrándolle porque faga rituais. Non é nada deso, a esta persoa vincúlana directamente con esta organización que acabas de falar, non? Sí, efectivamente, isto foi unha investigación internacional, non estamos falando nin siquiera de España, sino a nivel internacional. Isto provén, en este caso, de Colombia, non? Que é un país que está pegado a Venezuela, en o que hai unha gran incidencia desta organización, non? Do Tren de Aragua, que falaremos agora dela, e había información ben clara de que esta persoa estaba directamente vencellada a este grupo, non? Provía polo que se di de Barcelona, e concretamente en Barcelona, foi onde se detivo primeiramente ao irmán do cabecilla, en esta operación a 8 dos principais responsables deste grupo. Co cal, aínda que non se pudera atopar droga nesa vivenda, sí que hai indicios claros por parte das autoridades de que esta persoa está vencellada directamente a esas outras, non? Da organización. Víctor, pois imos ir directamente ata Porto do Son, porque como dicimos, ali está o único detido de... Este home é un veciño máis desta aldea e que fai vida como outro veciño máis. Hai uns días a compañeira Alba Lea do Quen Anda Aí sí que conseguiu falar con este home e isto foi o que lle dixo. Fui detenido, pero no fui detenido por ningún caso de chamanismo, ni por estafa, estuve detenido porque me relacionaron supuestamente con un caso de narcotráfico. Reventaron la puerta a las 6 de la mañana, es un protocolo policial, muy bien, y me llevaron al hospital y en el hospital ya me dijeron, mira, vas a salir en libertad, porque no hay pruebas en tu contra, ya está, eso fue lo que pasó. Me hicieron registro en mi casa, vieron que no tenía nada, esas cajas que se llevaron eran material de la Policía Nacional, eran sus cosas, de mi casa se llevaron una libreta y un ordenador. A mí se me acusa de narcotráfico, que es peor. Esto está en la Audiencia Nacional, ¿eh? Eso no es algo... es desproporcionado por un delito de estafa. A mí me relacionaban con unas personas que yo estuve en el sitio equivocado, en el momento equivocado y me relacionaron con ellos. Y ya está, y se demostró que no tengo nada que ver con ellos. Pois xa escoitamos o que lle dicía este xamán de Porto do Son, os nosos compañeiros do Quen Anda Aí. El di que non ten nada que ver co xamanismo, a detención, que ten que ver co narcotráfico, pero que el estivo no lugar e no momento equivocados. De todos os xeitos, Víctor tamén incide e di, home, isto vai pola Audiencia Nacional. Claro, que o leve o tema a Audiencia Nacional, a verdade, é que non é unha investigación menor. No, evidentemente non é menor. Hai que agardar, evidentemente hai que agardar, non? Os rexistros do seu domicilio é verdade que non evidenciaron neste caso droga, si evidenciaron droga noutros domicilios desta mesma operación, desta mesma organización, tanto cocaína en cantidades importantes como cocaína rosa, outra sustancia, efectos de laboratorio, na súa vivenda non, pero efectivamente, como el mismo recoñeceu, pois sí que levaron dali documentación, levaron dali o seu ordenador portátil, equipos informáticos, e a partir do rastreo, do análise forense de todo isto, pois veremos se efectivamente el di a verdade ou se, polo contrario, pois é un dos membros desta organización, ¿no? como pensa efectivamente a Policía Nacional e a Policía de Colombia. É dicir, traducímolo un poquinho, Víctor, entendo que a Policía obviamente ten indicios moi potentes, ten información, e agora digamos que está intentando levar esa información para ter todas as probas atadas, porque este home é verdade que está en liberdade, pero entenderíamos que ten en riba as medidas cautelares, ou podería telas, por exemplo, non ter pasaporte para non fuxir do país.
Claro, eso non o sabemos. É moi complicado, hai que partir da base de que é complicadísimo investigar a este tipo de organizacións. Son delitos que non se denuncian, non os denuncia ninguén, non? Ao final a policía ten que tirar duns fíos moi pequenos, non? Moi livianos. E no caso deste concreto, pois, destas 13 persoas, en 4 casos, caso de 4 persoas detidas, pois sí que efectivamente puido atopar droga, neste caso nos seus domicilios, e por eso ingresaron inmediatamente en prisión. As outras 9 persoas, non solamente este xamán ou non xamán, ou como queramos chamarlle, pois non ingresaron en prisión polo momento. Ahora mismo están na fase de que a policía, tanto a policía aquí en España como a policía en Sudamérica, analizará toda a documentación e todos os aparellos electrónicos para saber si se acredita o que les pensan, ¿no? Que efectivamente forma parte pues, desta organización. A verdade, Víctor, é que dá un pouco de medo que unha organización tan importante, tan perigosa como esta venezolana do tren de Aragua chegue de algún xeito aquí a Galicia, non? Falábamos de que o irmão do cabecilla foi detido o ano pasado na primeira fase desta operación en Barcelona e este suposto xamán, a verdade é que o coñecen como catalán porque está vivindo en Galicia, pero ele é de Barcelona tamén. Pode haber aí algunha conexión? Sí, a ver, a información que ten a policía é que esta organización chegou, digamos, infiltrouse en España a partir de Barcelona, non? Exactamente. De feito, nesta mesma operación a que se acaba de anunciar no día de hoxe, 8 dos 13 detidos estaban en Barcelona. Co cal, pois, por aí seguramente pode haber esa relación. E seguramente ali foi onde se localizou a este home, non? O que decía él, quizáis teña algo de razón no feito de que estivo nun lugar concreto onde foi visto por a policía. Eso pode ser verdade. Víctor, íamos falar desta organización. Estamos falando que é a primeira vez que hai evidencia que membros desta organización, presuntos membros desta organización, están en España. Imos ver, porque estamos falando, moita atención, non dunha cousa pequena, unha cousa nimia, todo o contrario. Mirade para aquí, Tren de Aragua. Estamos falando dunha organización que nace en Venezuela no ano 2005 e a día de hoxe calcúlase que pode ter ata 4.000 membros, case nada, 4.000 membros xa espallados por todo Sudamérica que teñen unha importantísima rede. Estamos falando de, son expertos en extorsións que deixan ver nas redes sociais, secuestros, incluso pedindo cartos, e tamén chega a ver asasinatos. Moitos dos membros desta organización están no cárcere precisamente por ter matado persoas, pero sen dúbida falamos dunha organización de narcotraficantes, sobre todo que sustancias, cocaína e sobre todo cocaína rosa. Xa coñecedes, falamos aquí moitas veces na hora galega da Tusi, unha droga altamente aditiva e que eles, tamén había laboratorios aquí en España, chegan mesmo a fabricar. E quen está á cabeza de toda esta organización? Falábamos agora do irmán detido en Barcelona, irmán do líder, pero o líder queremos centrarnos nel, Víctor, porque falamos de El Niño Guerrero, aí estamos vendo o seu cartel, porque é un home que lidera esta organización, que chegou a liderar a organización dende o cárcere, cumprindo condena por un asasinato, e que a día de hoxe está prófugo da xustiza dende o 2023 e ata se ofrece moitos cartos pola súa cabeza. Sí, así é. Estados Unidos ofrece 5 millóns de dólares neste caso pola súa cabeza, o que deixa un pouco claro o poder desta organización. O Tren de Aragua naceu, como ti ben dices, no estado de Aragua, non? No norte de Venezuela, non? Se collemos un mapa, pois nos vamos ao norte, ten saída directa ao Caribe, por exemplo, e parte dos seus membros, por exemplo, tamén saltaron a actualidade recentemente polos bombardeos de Donald Trump, non? Donald Trump dice que bombardea... Son as narcolanchas, supostamente, que están bombardeando aí no Caribe, non? Segundo Donald Trump, pois parte deles son do Tren de Aragua, unha organización violentísima que naceu nunha das cárceres máis poboadas que hai en Venezuela, unha cárcere no estado de Aragua, efectivamente, en a que estaba Niño Guerrero. Dice que esa cárcere estaba totalmente tomada por eles, non? A partir da violencia, non? Cobraban unha serie de impostos, mira, para que vos dedes conta da violencia que teñen esta xente, pois mira, o imposto que cobraban cando unha persona non o pagaba, directamente pegáballe un tiro no pulso. Meu Deus. Se a segunda vez non pagaba, o tiro iba ao nocello. E se a terceira vez non pagaba, apenas xa era a morte. Isto ocurría na prisión onde naceu esta organización. Claro, pois estamos falando de que o Niño Guerrero agora mesmo está en busca de captura cunha orde internacional. Onde podería estar? Onde se sospeita que podería estar, Víctor? Pois mira, fálase de moitas alianzas que ten esta organización en toda América Latina e toda América, non? O que ocorreu con esta organización é que pouco a pouco foi se expandindo, non? Desde esa cárcere de Venezuela, a fuga que comentabas antes de Niño Guerrero, e os seus membros principais foron movéndose por toda Sudamérica. O primeiro punto no que foron, pois o máis cercano, non? Que é Colombia, Bogotá. En Bogotá hai células moi importantes do Tren de Aragua. Pero no caso do Niño Guerrero, pénsase que pode estar noutro país. Pode ser quizáis Perú, quizáis Chile, onde tamén teñen as súas oficinas, ou incluso Brasil. Estes grupos criminais en Sudamérica establecen alianzas, non? Alianzas e enfrontamentos tamén, depende con quen.
No caso do tren de Aragua, ten unha alianza directa co primeiro comando da capital do Brasil, por exemplo, que xa falamos aquí moitas veces, que é un grupo de narcos tamén afincado en España, como sabedes, para traer cocaína. Entonces, hai probabilidades de que este na zona de Brasil. En todo caso, todo isto é inteligencia policial, todo isto é moi difícil de acreditar neste momento. O que está claro, Víctor, é que non é nada positivo termos que falar de xente deste tipo presente en España. Obviamente abre outro, digamos que pasamos de pantalla e isto incrementa o número de violencia e demais, o sea que... Sí, é un elemento disruptivo, como di a policía, e aparte son moitos deles xente nova, xente moza, incluso algúns da chamada xeración Z, non que teñen digamos unha cultura diferente, non? Sobre todo no tema da violencia, non unha violencia extrema. E isto hai que ter moito cuidado, moito perigo. Pois Víctor Mente, de verdade, Narcodiario, Diario de Pontevedra, unha vez máis. Gracias por todos os detalles que nos traes sempre destas operacións tan increíbles. Gracias.